Irene traballa estes días no reparto do último lote que acaba de producir. Ela é a responsable de Fenrir, unha aventura empresarial que xira en torno ao hidromel. O hidromel é a primeira bebida alcohólica da historia. É unha bebida fermentada, igual que o viño ou a cervexa, pero a base de mel. Os ingredientes bases son auga, mel e levadura, inda que poden levar outros ingredientes como froitas ou especias. Explícanos que é unha bebida universal da que hai constancia incluso 8.000 anos antes de Cristo na China. Na antiga Grecia bebían aos filósofos porque Seica outorgaba o don da palabra. Irene deu con esta bebida hai xa anos pola súa afección á mitoloxía dende ben cativa. Comezou a facelo de xeito caseiro ata que tomou a decisión de ir máis alá. Empecé a facer eu para a consumición propia, para a familia, amigos. Chegou un punto en que obviamente bebían máis os demais que eu. Entón eu quedábame sen a produción e despois de rematar os estudios e non atopar, por desgracia, traballo do meu, decidín emprender. E fixo asentando o seu negocio no polígono de Barro. Os comezos non foron doados pola falta de lexislación sobre esta bebida. A pandemia, ademais, pillounos co estudo de mercado, botando contas da viabilidade do negocio. Con todo listo, chegou un punto no que decidiu arriscar. Dixen, igual teño que comenzar, se non me arrisco agora cando vou a facer, dixen, bueno, de perdidos ao río, se sobrevivimos a pandemia, comezando de cero, vamos a ir logo como por un camiño de rosas. Ese camiño comezou o pasado verán coa saída ao mercado dun produto que aposta polo natural e que se elabora sen químicos. A demanda e, polo tanto, a produción van en aumento. Ainda embotellamos esta última semana un lote de 400 botellas de 33 centilitros. En botellas de 75 centilitros tendemos a embotellar de 200 en 200 ou un pouco máis. O dito, vai agora mesmo iba moito por oferta-demanda. O mel co que traballa Irene provén de varias colmeas de proximidade. O seu reto é crear unha rede de pequenos apicultores para, segundo explica, contribuir a revitalizar un sector en perigo, pero con moito potencial en Galicia.